Sí, vamos, son as 9:05. No, espera, cando que... Sí, bueno, bos días. Vamos a continuar entonces cas xornadas Montes Territorio e Patrimonio. Esta mañán están previstas 3 intervencións e despois unha mesa redonda con debate e as conclusións finais, non? E para iniciar a sesión de hoxe, temos en primeiro lugar a Augusto Pérez Alberti, que é catedrático de Xeografía da Universidade de Santiago, de Xeografía Física, un investigador docente con un amplísimo currículum, non? Que se reflexa pois non solamente nas súas publicacións, que son moitas e moi acreditadas, de xeomorfoloxía glaciar e periglacial, de xeomorfoloxía costeira, un tema por el moi querido, de paisaxe e de outros aspectos relacionados repito, ca xeomorfoloxía, non? Porque ademais foi presidente da Sociedade Española desta especialidade. É un home que participou en moitos proxectos internacionais e nacionais, en moitas estancias en universidades de fora, de feito, ora está na Antártida, ora na Pampa, ora en Escocia, nas Islas Feroe ou no Tíbet, non? Entonces, neste aspecto ampliamente viaxeiro. Bueno, o tema da paisaxe da montaña foi un dos que el abordou con especial creo que afecto, desde logo rigor. Tamén quero mencionar que normalmente nos currículos conta moito as publicacións especializadas que ao final valoran as comisións técnicas, pero el foi un gran divulgador, non? Ten un libro que é Xeografía, publicado hai uns anos que se venderon miles de exemplares, non? Entón, tamén neste aspecto, pois, a capacidade que tuvo para traspasar as barreiras da especialidade e chegar a un público moito máis amplio, creo que é un mérito, non? Que lle foi recoñecido parcialmente, pois, que a concesión do Premio Trasalba no ano 2002. Un premio moi acaído para el, tendo en conta a relación que ten Otero Pedraio ca paisaxe, non? Vainos a falar esta mañán de factores e dinámicas nas paisaxes de montaña. Gracias. Pois moitas gracias, bons días. Teño que dicir que precisamente a preparación desta charla colleume entre Escocia e Madeira, por iso non metín todo o que quería meter e que teño preparado. Por iso voume centrar solamente en algunos aspectos de algunhas montañas como un pouco exemplos paradigmáticos de como é o funcionamento das paisaxes ou como funcionan as paisaxes nestes ambientes. Ben, eu creo que sempre que se fala de paisaxe hai que deixar claro que se entende por paisaxe, porque a xente fala de paisaxe, pero a veces eu, vendo que se di e o que se fai, pois non acabo de ver esa relación. Para min, unha paisaxe é un anaco de espacio xeográfico que presenta unhas características perceptuais concretas froito dunha dinámica evolutiva determinada. Para min é básico a dinámica. Hai unha certa tendencia a analizar a paisaxe de unha visión moi estática, como todo, como é o territorio en xeral, que se pensa que sempre hai aí un estado cero que se mantén, como é co clima e con outras cousas, como se nada pasara, e si que pasa moito. Fundamental tamén, a dinámica é froito tanto dos elementos como dos procesos existentes nunha determinada área. Muda un elemento, muda todo o sistema. Cambian os factores climáticos, antrópicos e demais, cambia toda a paisaxe. E por iso eu sempre digo que a paisaxe funciona como un sistema aberto. Un sistema aberto no que calquer cambio lle afecta aos outros e produce unha cadea que vai a provocar cambios moi importantes. Bueno, aquí, por exemplo, podemos ver como o dominio do antrópico ou o dominio do natural vai dar lugar a paisaxes distintas. Factores que vamos ver agora condicionan intensamente a dinámica e a evolución das paisaxes. Isto é a Chandexa de Queixa e isto é Ancares. Algúnas ideas previas que eu creo que é importante antes de que entremos a presentar algunhas paisaxes da montaña. Bueno, primeiro que en cada paisaxe existen e se interrelacionan entre sí elementos diversos. Analizar de perto, en cada unha delas é posible ver como se ensamblan os diferentes elementos. E canto máis se amplíe o zoom, máis será a visibilidade de elementos concretos. Canto máis nos aloxemos é cando podemos ver, digamos, unha visión máis integrada do territorio. Eu creo que o xogo de escalas, que é unha
digamos, unha visión moi xeográfica é realmente fundamental. Fundamental, e estamos vendo ahora nos países da montaña, dun xeito especial, co cambio nas dinámicas antrópicas e naturais, ou estamos vendo na costa cos cambios das dinámicas naturais antrópicas, como se están mudando todo, están mudando as paisaxes. Entón, toda a paisaxe muda ao longo do tempo. Entón, esa análise documental, o emprego de enquisas, de moitas enquisas, non de unha ou dúas, de moitas enquisas, permiten ver que pasou, que pasa, que se está perdendo, que pervive demais. Dito o anterior, parece evidente que a análise paisaxística leva a necesidade de traballar a diferentes escalas, tanto temporais como espaciais. A escala temporal, bueno, a análise a longo plazo é necesaria se queremos comprender a dinámica dos elementos estruturais, caso do relevo, do clima, que mudan ao longo de períodos moi longos de tempo. E o que diría Otero son os tempos xeolóxicos que sempre falaba. Por certo, Otero, totalmente esquecido por certas administracións sin ter en conta o aporte fundamental que nos fixo en canto a súa visión historicista, cultural da paisaxe. O análisis a curto plazo non se pode obviar se se pretende entender as modificacións naqueles elementos texturais, aquilo que muda tanto. O relevo tarda moito en mudar, agás en lugares moi concretos en onde pode haber grandes deslizamentos, grandes catástrofes, pero senón se muda ao longo do tempo. En cambio, o textural, como pode ser os cultivos, como pode ser a vía de comunicación, como ser as urbanizacións, eso pode mudar dun ano para outro. Eu sería, entón, podemos falar de tempos cortos, sería o que Otero falaba do tempo histórico, digamos, o tempo histórico que se pode levar desde fai 5 anos ou pode levar a moitos, a un século ou máis. Bueno, a escala espacial, aí tamén é básica cando queremos entender a paisaxe. Para entender a paisaxe e para analizala, comprendela, planificala, caracterizala, requiere unha formación profunda, requiere en moitos elementos xeomorfolóxicos, climáticos, bioxeográficos, históricos. Por iso os equipos deben ser sempre interdisciplinares e non é moi difícil chegar a unha comprensión concreta da paisaxe. A escala grande nos permite ver con detalle os elementos da paisaxe. Por exemplo, aquí, que este Moreira, en Ancares, se vamos ampliando a escala, podemos ver desde a aldea, o emplazamento da aldea e os campos das cortiñas ao redor. Se ampliamos, podemos ver na seguinte imaxe aquela zona que está cultivada, a zona que deu de campos abandonados. E se seguimos ampliando, a beira de algún regato, podemos topar, por exemplo, a dorsera, esas plantas carnívoras que hai en algún lugares das montañas galegas. Quero dicir que o xogo de escalas é importante e a escala grande nos permite ver unhas cousas e a escala pequena nos permite ver a totalidade. Nos permite ver, por exemplo, en Oulego, a zona calcaria máis espectacular que temos en Galicia, como se estrutura os barrios, nesta especie de valgada, colgada de terraza colgada á beira do río, que temos aquí a dúas bandas, co río polo medio, ou todo o mosaico de aldeas que se poden observar na Serra do Caurel. É fundamental, entonces, xugar tamén, xa digo, co escala grande e co escala pequena. Tamén é importante, se queremos analizar a paisaxe, xugar co diacrónico, ver que pasou ao longo do tempo. Aquí, hoxe en día, que non pasa en todos os lugares, agora acabo de chegar de Madeira, en Portugal non teñen ese acceso á información que temos nós, acceso libre, é gratuito a toda a información cartográfica, ortofotos, desde o ano 56 agora, modelos de estado do terreo, as minutas que nos dan grande información de tipo paisaxístico, ademais, ali non o teñen, ou se o teñen é de pago. Nós o temos e podemos entender e poder ver como digamos, como evoluíron ao longo do tempo as paisaxes. No caso das montañas se ve claramente como pasamos dunha paisaxe totalmente antropizada, cultivada, en donde o bosque é moi escaso, pois agora xa há un mosaico moito máis reducido de cultivos, en donde había as separacións aparecen sebes, que antes non había, e en donde había, a mellor, centieiras, empeza a aparecer xa o mato, e se se deixa evolucionar, pois dependerá das zonas, irá a bidueira, ou dependerá da altitude que está. Nos interesa, pois, sempre analizar diacrónicamente a paisaxe e nos interesa tamén analizar sincrónicamente para ver como evoluciona en un mesmo sector, nunha mesma área, unhas paisaxes e outras.
Ben, dito o anterior, a modo de introdución, eu xa fai bastantes anos que veño defendendo pois esa visión integrada, dialéctica, sistémica, que herdei do meu mestre Jean Tricard, en dentro de todo se move, nada cambia, nada permanece, todo está cambiando continuamente. Entón, aquí temos a paisaxe en onde podíamos ver elementos e factores, escalas e procesos. Elementos estruturais, como pode ser o relevo, o clima ou as augas, aguas que isto fixeron no 2005, pero as aguas casi había cambiado de sitio, porque as aguas naturais xa non son tan naturales porque todo o sistema fluvial está antropizado. Pero vamos a deixar aí, en principio, agua en canto a agua que chove, que cae, que fluye, como un elemento estrutural. E elementos texturais, os cultivos, a vegetación, os lugares, etc. Factores naturais de tipo xeolóxico, de tipo climático, de tipo mariño na costa, ou antrópicos, económicos, sociais, culturais, que fai que todo cambie. A veces, nun sistema natural, é a potencialidade agronómica quen está marcando o manexo, quen está marcando, digamos, o uso do territorio, pero nas sociedades actuais entran en xogo moitas cousas que antes non había. Antes non se planificaba de xeito tan preciso os territorios, con planes xerales de urbanismos ou demais. Agora entran en xogo tamén digamos, factores de tipo antrópico, económico, cultural e demais. O que decía antes, as escalas temporais, longos e cortos, ou espaciais, que onde podíamos analizar desde unha unidade moi concreta de unha paisaxe a agrupacións ou unidades homogéneas da paisaxe. E despois, fundamental, eu cada vez poño máis o acento nesto, os procesos. O dominio do biótico, con dominio do faunístico, o dominio do florístico, digamos, aquilo que está antropizado, e os abióticos, aquilo onde domina o xeomorfolóxico ou, digamos, o edáfico. No caso de Galicia, digamos que procesos xeomorfolóxicos teñen importancia en un lugar da costa, pero non son fundamentales, pero cando un traballa en ambientes fríos ou cando un traballa en zonas desérticas, en donde aí o natural, o xeomorfolóxico ten unha gran importancia, que tenlo en conta. E xa non digamos naqueles lugares en donde hai con frecuencia terremotos, en donde hai movimentos continuos que a parte xeolóxica e xeomorfolóxica ten unha gran importancia, onde hai grandes movimentos en masa, ademais. No caso galego, que é un territorio estabilizado, que si se move, pero se move, ainda que haya terremotos potentes, o propio sustrato permite que as ondas corran rapidamente, co cual o poder destructivo é moito menor que en outros lugares. En outro lugar onde hai sedimentos e onde hai aguas, o que fai é que as ondas se movan moito máis lentamente, se expandan, digamos, o poder das ondas, e aí é onde un petardazo desto de un terremoto de 4 pode ser peligroso, cando aquí en Galicia realmente non o é. Ben, a nivel xeral, a diversidade de Galicia é enorme. Eu levo anos intentando caracterizar de un xeito semiautomático, pero combinando en este caso, por exemplo, digamos, pendiente e orientación, xa me salen moitas unidades. Si lle meto tamén a variable altitude, salen moitas máis. Se lle meto variable xeolóxica, litolóxica, salen moitas máis, co cual é bastante complicado. É bastante complicado unha caracterización, digamos, complicado non, é moi fácil, pero digamos que o manexo despois desa información non é nada útil. Entonces, a nivel xeral, a topografía é moi diferente, as montañas, sobre todo que son as serras setentrionais, orientais e sudorientais, teñen unhas características moi diferentes, en donde son zonas onde domina altas pendientes, a combinación de pendiente e altitude, fai que a orientación teña unha gran importancia, como veremos despois. Bueno, tamén se pode ver, no caso da precipitación, as diferencias que hai entre unhas zonas e outras. Chove moito na costa e tamén xa chove bastante máis cando subimos en altitude, co cual as montañas tamén son zonas ou ben que chove ou ben que neva, co cual introduce un elemento que hai que ter en conta. E, cando falamos de temperatura, pasa o mismo. Frente a zonas moi quentes da cunca do Miño-Sil ou das Rías Baixas, aparece como as montañas son zonas de temperaturas moito máis suaves
que explican e permiten a presencia de certas especies vegetales. Ben, e se utilizamos a ocupación do solo, os usos, tamén veremos que Galicia é un mosaico enorme de uso de distintos de distinto tipo, que para verlo ben teríamos que ampliar a escala en cada zona, senón aquí se ve un mapa de moitos coloridos, pero que é imposible de sacar nada en concreto. Ben, como tiña tanta información, acabo de rematar ahora un libro sobre Courel, tiña tamén moita información, e Courel é unha zona realmente moi peculiar, pero tamén a tiño de Manzaneda, tamén a tiño de Trevinca, tamén a tiño de Ancares. Vou a por como exemplo de análisis do estudo das paisaxes da montaña Terra de Tribes, e despois vou a facer digamos, unha pequeno análisis de Ancares. Insisto que, se tuveramos tempo, podíamos falar de moitos máis lugares que, afortunadamente, os anos de traballo no campo, eso tamén, a vellez tamén, en este caso, positiva, me permitiu patear prácticamente todo, fotografiar casi todo, e non todo, porque Galicia é un mundo. Entón, eso que diga que vira todo, non, eu vi moito, pero ainda me quedan cousas por ver. Ben, no caso de Tribes, que collín, pois, digamos, a comarca paisaxística de Tribes, aproveitando que eso foi o único que quedou do que fixen eu pa Xunta, as áreas e as comarcas paisaxísticas, collín a comarca de Tribes para poder ver como son as características fundamentais. Por certo, cando un analiza con máis, cando xoga coa escala, pois se decata que hai que para facer unha división do territorio non chega con facelo a escala pequena. Eu, cando estuve traballando na zona esta de Tribes, para preparar esta charla e outra que din en Vilariño, pois decateime de que deixaba fora unha aldea preciosa, maravillosa, que non la admití. Non sei que collín, que límite collín, o caso é que deixei fora a aldea, co cual sempre dicía que ten que haber propostas que depois hai que retocar, remover, refacer e antes de chegar a unha conclusión definitiva. Entón, eu aquí xa admito o meu erro, porque me comín, non sei que aldea, creo que era Santigoso, que a comín, pois, non sei, se tiña fame ou estaba chosco ou non vin ben o límite. Por exemplo, interesante, aquí a material que empreguei foi material para facer este traballo, utilicei o material do INME para a parte xeolóxica, os modelos digitais, os arquivos LAS, que me permiten construir modelos digitais, en el caso de 1 metro, para poder ver con certo detalle as características topográficas. Para os aspectos de vegetación, utilicei o Inventario Forestal Nacional. Para os aspectos de uso, utilicei o SIOSE 2005-2011. Para o sistema de drenaxe, o que fixen foi construir eu o propio sistema de drenaxe, porque os ríos que temos a escala de 25.000 ten moitos erros, porque, claro, xugar a 25.000 e depois situálo sobre un mapa de unha resolución de 2 metros ten que dar error a narices, co cual fixen o sistema de drenaxe. E despois tamén, no caso xeolóxico, eu cartografiei de novo todo o que era o cuaternario, os depósitos glaciares que teñen importancia na zona de Manzaneda, que son esta mancha máis clariña que temos aquí. Pero, en principio, a base xeolóxica é a do INME. E aquí eu, en todos os mapas, situei as entidades de poboación. E xa é curioso, xa se ve como a maioría da parte das entidades de poboación están en riba de suelos graníticos. E apenas os hai en riba de as zonas metamórficas. Xa veremos por qué. Topográficamente, e isto é máis lóxico, vemos tamén como que as zonas máis baixas son as máis ocupadas e as zonas máis altas se sitúan nas aldeas de montaña, como moito a 1.100-1.200 metros, que é a aldea de Chaguazos, que non é a máis alta de Galicia, a máis alta de Galicia é Cepedero. Eu tamén introduxen ese erro que depois correxín. Durante tempo pensei que era Chaguazoso, pero depois, cando seguín traballando en Trevinca, me din conta que a aldea máis alta, que son 3.300 metros, é Cepedero. Bueno, pendientes. De novo, xa empezamos a ver cousas. As pendientes son moito máis intensas na zona xisto-pizarrosa, que é a parte sur, que ou me pen cara ao cañón do Silo, o cañón do Navia, o río Navia, e despois do que domina en outros lugares é a horizontalidade. E iso condiciona. Hai que pensar que nun sistema tradicional, xa o dicía antes, é a potencialidade agronómica, a capacidade de cultivar, de procurar, a que está marcando un pouco o uso do territorio.
Xa sei que o factor histórico é moi importante, pero por moito que a Iglesia mandara cultivar patacas a 1.300 metros, era imposible. Como exemplo do que estou dicindo, do que estou a dicir, é que en Chaguazoso, cando eu empecé a facer a tesis na zona de Queixa, nos anos 80, finais dos 70, cando chegamos alá un día a Luis Guitianlleu, a finais dos 70, 75, 76, pois ainda había moito centeo, e xa me contaban os paisanos que aí dependía da neve. Se viña a polvorosa, como dicían eles, que se metía polo tellado, e se a neve se chegaba antes de tempo e fundía despois tarde, collían palla, pero non collían grano. Duraba o ciclo, duraba casi un ano. Se ventaban en agosto, en setembro, e recollían en agosto. Pero claro, se retrasaba algo, non había grao, había solamente palla. Certo que a palla tiña un papel importante, porque era que con ela se facía os teitos das casas que hoxe en día desapareceron. Bueno, entón aquí vemos as orientacións, tamén na zona de montaña moi importantes. Tamén eu sempre digo que Galicia tiña unha ocupación do territorio tremendamente sostible, tremendamente racional, cada cousa estaba no seu sitio, onde había un solo un pouco, depois vamos ver devagar, onde había un solo profundo e non húmedo era a zona das cortiñas, das patacas, as centeiras estaban sempre riba da aldea, ou en zonas onde o solo era menos profundo, cultivaban, a productividade era pequena, pero sacaban grao, e na parte máis húmeda estaban os prados. Había unha secuencia moi racional, digamos, un uso que viña marcado por a potencialidade agronómica. Eso pérdese. Pérdese en toda Galicia, non solamente na montaña, pero en toda Galicia. Ahora póñense casas nas zonas mirando ao norte, nas zonas húmedas, despois hai problemas de humedade, despois hai problemas de todo tipo, que non había normalmente nun sistema tradicional. Bueno, aquí vemos todas as, digamos, as orientacións. Isto sí que, digamos, que é doado de facer, unha vez que tes o SIG construído, vas metendo e sacas as capas que queiras e máis. O que se fixen, que están a cero, que non se ve, para poder entender as paisaxes de Queixa, como fixen no caso de Courel, que é o que se vai publicar a final do mes que ven, e como estou a facer en outros lugares, estou facendo mapas xeomorfolóxicos, xa digo, a escala cero, introducindo todo o que é a topografía, as formacións sedimentarias, as aguas, no caso de Courel, tamén as zonas calizas, as covas, as fervenzas, para que haya unha visión integrada de todo o territorio que sea útil para todo, desde, digamos, o manexo racional do territorio hasta o uso xeoturístico ou ecoturístico que debe haber destas zonas. Aquí non se ve, pero cando ampliamos, por exemplo, a zona glaciada, podemos ver como os glaciares que ocupaban moito espacio no macizo de Manzaneda, bueno, tamén van a explicar algunhas ocupacións do territorio. En zonas que normalmente non habría solo a presencia de antigos glaciares que dieron lugar a morrenas, que as morrenas dieron lugar a suelos un pouco máis fértiles, permitiron a instalación de aldeas, como é o caso de Chaguazoso, que veremos despois. E algo fundamental, este tamén é un esquema meu bello, en donde vemos que a relación que hai nun sistema tradicional entre o relevo, digamos, a topografía, digamos, a instalación e o emplazamento das aldeas. Canto máis pendiente sexa, canto máis suaviño, se a territorio é moi suave, pois as aldeas esparellanse por todo o territorio. O exemplo de Terrachá, mesmo de Mercantiños, ou incluso de Sarria, que todo se move, digamos, por o territorio. Sitúanse a veces en pequenos outeiros, en pequenas chairiñas, e fuxen un pouco dos ríos, pero o río, como son vales moi abertos, non introducen elementos de humedade importante. A medida que imos ampliando que vai aumentando a pendiente, vemos como nas abas que miran cara, digamos, que están no norte, non miran ao norte, que están cara ao norte, as aldeas sitúanse na parte alta, a veces nas bocarribeiras, e xa, se están orientados ao sur, poden baixar un poquinho. Pero se non escapan da parte máis, digamos, máis húmeda, cultivas a parte alta e deixábase a aba, a parte inferior da aba, para o que serían os prados, os lameiros e o bosque. Ben, no caso, entonces, desde esa visión, o que fixen foi ir sacando todas as orientacións, en este caso, da terra de Tribes. Aquí podemos ver a distribución e aí podemos ver como a meirande parte delas está mirando en orientación sur, como mirando ao norte prácticamente queda moi pouquiñas,
e despois o oeste si que hai máis, ou o leste. Sempre se buscaba a maior insolación. É curioso, porque non había plan de ordenación urbana, pero a propia necesidade e a propia experiencia non levaba a meter erros de situar unha casa á beira dun río ou de situar en onde podía haber unha inundación e asolagaba, xa non digamos en zonas mediterráneas onde ao lado dunha rambla o que leva consigo é un desastre, leva por diante a casa, nin situaban as vivendas mirando cara ao norte. Hai aldeas que están mirando cara ao norte, pero son escasas, porque cara ao norte, durante o brao, pois non están, son moi fresquiñas, pero durante o inverno son moi frías. Entón, aquí podemos ver, digamos, a relación que había entre orientación e aldeas. Cando analizamos tamén a pendiente dos asentamentos, o que antes dicía, donde, digamos, que a ocupación da montaña inicial era buscar aquelas zonas que permitiran cultivar, que permitiran asentar as aldeas e fuxían das zonas máis empinadas. E aquí se ve o que dicía antes, que eran as zonas dentro do que o macizo, as zonas menos altas e máis planiñas, as que miran, digamos, desde a parte norte da Serra do Burgo, a parte de Queixa, cara ao norte, cara ao Sil, ou algún val do Navia, e despois aproveitan nas zonas máis metamórficas de maior pendiente, utilizan algúns vales, sobre todo algún val glaciar, para instalarse e poder vivir e cultivar. Bueno, aí vemos, por exemplo, que de máis de 32 grados de pendiente, pois nada, temos un par de aldeas, e unha delas realmente é un erro, eu creo que de que a situación da entidade está nunha zona pendiente, pero realmente temos aquí un exemplo, non é unha zona tan pendiente, pero, bueno, deixeina porque normalmente o que hai que facer é buscar un lugar, o ideal sería acadar a media de todas as vivendas que temos nun lugar para acadar máis ou menos un pouco cal sería a mediana que aparece aí. En este caso que utilicei foi os datos de entidade que están colocados un no centro da aldea, outro na parte alta, parte baixa, e, bueno, ten a finalidade que ten, nos permite ver un pouco as tendencias, pero non vai a misa exactamente. Pero sí que nos permite ver como as zonas de maior pendiente son zonas que realmente apenas están ocupadas e a medida que imos, o que dicía antes, indo a pendiente menores, de 8-16 ou de 4-8 sobre todo, que son zonas acheiradas, aí son as zonas de maior intensidade da ocupación. Hai que pensar que a pendiente dificulta o cultivo, dificulta o manexo de calquer tipo de traballo. Eu sempre me lembro das brincadeiras, como dicen os portugueses, que había entre Forcadas e Requeixo en Chandrixa de Queixa, que dicían, eso de Forcadas, para levar o carro teñen que ir agarrado cunha corte, se non se lle cae por aí abaixo. E dicían o de Requeixo, que están igual de pendiente, pero, bueno, realmente era complicado. Era moi complicado viaxar, camiñar por aqueles camiños de barro en moitos casos con forte pendiente. Se un se vai, xa digo, a Queixa ou se vai a Ancares, pode ver como a veces as zonas de moita pendiente pois son zonas complicadas de cultivar. E xa non digamos no caso do Sil, no caso do Vivei, no caso do Xares, no caso da Camba, inda que aí o que se fixo foi, e non vamos a falar deso, que é outro campo tamén moi interesante, pero o que se fai é reconstruir todas as abas mediante os pataos, os ucalcos, que permiten a paisaxe como a Ribeira Sacra e outros, bueno, tamén no Miño, no Ribeiro, parece o mismo, en outros lugares. Ben, e aquí de 0 a 4 vemos que tamén hai moitas aldeas. Ben, elementos texturais. Eu sempre digo que o estrutural condiciona, pero o que caracteriza é o textural. A paisaxe é un produto social, é un produto cultural, é un produto histórico. Hai que ter en conta as variables físicas, se non nos podemos entendelas, pero o que lle dá o matiz, o que lle dá o carácter, o que lle dá a singularidade realmente é o manexo, o uso que se fai do territorio. Entón, aquí, por exemplo, no caso de Queixa, elemento fundamental, casi desaparecido, que era a beceira. A beceira ou a ronda. Cando eu facía tesis, nos anos, xa digo, como unha que estaba en secundaria, facía o cando podía, os fines de semana, ademais, pois levoume bastante tempo, non? É certo que algúns lle leva moito tempo estando na facultade, pero, bueno, eu neste caso tiña disculpa, non? Empecé nos anos 80 e creo que ali no ano 91, porque iba cando podía traballar. Pero cando empecé ali, nos anos finais dos 70, comezos dos 80, todavía estaba moi presente o pastoreo, a ronda ou a beceira. E daquelo ainda quedan, aparte, o que fixe foi recoller toda a información
dos curros, que son elementos singulares que non se debían deixar perder, nin se debían deixar transformar como fixeron aquí. Debíase, en tal caso, manter, porque eran elementos realmente, e siguen sendo moi interesantes, eran moi simples, era un muro, a veces eran, aquí en este caso, eran 2 ou 3 espacios, no caso era un espacio único, e despois tiña unha cabana que realmente estaba coberta a veces de pedra, e de barro, e de palla, e os pastores dormían en riba das carqueixas, co cual o leito non era realmente moi cómodo, pero era o que tiñan. Daquela non había colchóns hinchables, nin había colchonetas, nin había nada. Entón, dormían ali, pasaban 2 ou 3 meses, de tal maneira que tamén sempre o conto, cando te cazaban por banda, pois, lóxicamente, non paraban de falar. A mellor estaban un mes ou 2 meses sin falar con ninguén, falaban, explicabanche o dos rexelos, ali aprendín eu da beceira, porque cando chego ali, elle pregunto, este rebaño é moi grande. Non, este ten 20 días. Como 20 días? Sí, ten 20 días. Entón xa me enterei que era 20 días porque era 20 días o que tardaban en pasar a ronda. Cada 10 rexelos en un sitio, cada 11 en outros, cada cabeza de gando que aí chaman rexelos, pois o que facían era, te tocaba ao paisano ir un día acompañando o pastor. Naqueles no que o pastor estaba acompañado, que había outros onde o pastor estaba só, que é o que dicía eu, que cando había alguén para falar, estaban contigo, invitábante, ali provei a primeira vez a leite de cabra, ademais muxida a lo bravo, tuven que tirar aqueles, os que somos máis vellos, vos lembrades, aqueles tetraví primeiro de Larsa, e díxome, pero non bebas isto, tira isto non vale para nada, espera que che muxo a cabra. Tomei a cabra, non quedaba máis remedio. Foi pero o meu mestre, cando iba a África, tiña que tomar o yogur, e o yogur se facía daquela maneira, non? Podo dicir, mexando en riba da leite para cortar a leite. Ou tomabas o yogur ou non entraba na comunidade. Co cual, ainda sabendo que podía haber problemas, había que tomar o yogur. Bueno, pois eu era menos, corría menos risco tomando a leite de cabra, que nunca máis volvín a tomar, porque era moi forte, e así parecía muxidiña, pero está mellor seca que a viña no Tetraví, que realmente hai que recoñecer os que vivimos leite de vaca recén muxida, moito non se asemella, non? Ben, aquí vedes o paisaxe que había. Me fixei preparando estas cousas, decateime que teño que tirar do arquivo porque isto xa non é xeografía. Isto, o Xavier López Antión, que veu comigo ali naqueles anos da tesis, pode dicir. Isto ahora xa non existe realmente. En parte porque se asulagou as veigas máis fértiles que había nas chairas de Chagozoso, enorme erro, cabezonería dun político ourensán que hasta que logrou que Iberdrola fixera o encoro, que non era necesario, non é para nada, asulagou unha zona de enorme interés botánico, ali había turbeiras bellas que se quedaron debaixo da agua, etnográfico, e quitouselle parte do que le dicían a recreación dos rexelos que xa non existe. Entón, era unha paisaxe, estes diapositivas dos anos 80, realmente, claro, un xa non se dá conta que é vello, xa fan casi 40 anos, son auténticos testimonios de unha historia que xa non está. Ben, pero tamén nos queda, todavía nos quedaba, os exemplos da arquitectura. Antes puña un exemplo de onde estaban, de os tipos das lamas, ora xa non me lembro o de Mormentelos, e as cabanas que eran moi frecuentes. Ou nos quedan algo tan original, que eran os estantes, por exemplo, o Niño de Conso, que eran os que marcaban os límites. Non sei moi ben se era marcar os límites ou era para orientarse na serra cando había néboa, pero que ainda están aí, estes estantes realmente interesantes. E, sobre todo, para entender as paisaxes da montaña, hai que ver o manexo da terra. Esta é unha aldea, esta era Forcadas, e, se nós facemos o esquema, aquí se ve moi ben como funcionaba o sistema. Isto é extrapolable a boa parte das agropaisaxes galegas a nivel xeral. Temos unha aba, realmente a aba aumenta a profundidade do solo da parte superior á parte inferior, pero tamén aumenta a humedade. Aquí, normalmente, na parte alta non había solo, e aquí había solo profundo, aquí había solo que máis ou menos de mediada profundidade, e aquí había solo máis profundo. Bueno, pois aquí era, aquí arriba, na zona de, digamos, onde había, agora, isto é como estaba nos anos, cando eu fixen isto, debía ser o ano 90 e algo, aquí está o Roquedo, aquí está o Monte Baixo,
e aquí ainda quedan uns campos de centeo. Pero o campo de centeo subían hasta onde se podía cultivar. Donde había un poquinho de suelo, hasta aí seguían as faceiras. Cultivaban un ano nun sitio e o ano seguinte cultivaban en outro. Había, digamos, para qué? Era o sistema de barbeito. Deixaban descansar un ano e cultivaban o ano seguinte. A veces tamén utilizaban a queima en outros lugares, non aquí exactamente, en outros lugares sí, as rozas activadas para aportar potasio, magnesio e demais, fertilidade ao suelo. Ao redor debaixo da aldea, ou ao redor da aldea, en este caso aquí a este nivel da aldea, era onde estaban os campos de cultivo. Era onde se cultivaba a berza, as patacas, aquilo que permitía comer. E na parte baixa, que era a zona máis húmeda, é onde estaban os prados. Se vemos aquí estas forcadas do ano 2001, 2002, sabemos que todo está sendo ocupado polo bosque, pero se eu vexo aquí como estaba no ano 80, se pode ver como todavía en riba da aldea todo isto eran os campos de centeo, que subían hasta arriba de todo, estaban moi alto, subíamos casi hasta os 1.200, 1.300 metros, e aquí víase todo o que eran as parcelas cultivadas, co que dicía antes, sobre todo todo aquilo que era para comer, e na parte baixa aparecían os lameiros. Aquí, esa era a vertiente soleada, na vertiente que viraba ao norte, o que había era o bosque. Cando fun no ano 2001, bueno, xa se ve como o que eran as centeiras desapareceron prácticamente, xa non hai centeo, e, bueno, a veces sí que se tem centeo onde hai prados, xa hai menos gando, porque a población que hai é moito menos, entón, bueno, é unha especie de cultivo para o consumo personal máis que para outra cousa. Bueno, aquí se pode ver como a veces as paisaxes mudaron moi pouco, este Edrada no ano 1990, este Edrada no 2001, prácticamente sigue igual. Hai que ver como se aproveitaba o máximo territorio, este era un nivel de terraza, primeiro pasou o glaciar por aí, o glaciar de Prado Albar, como aproveitaron esa zona alta sobre o val para situar a aldea, e a zona despois máis con menor pendiente, tanto nas abas desta terraza como fora dela, é a zona de cultivo. E a zona máis húmeda é a zona de prado. Que é unha zona de pradora tamén, xa digo, ou xa están sendo colonizadas pola vegetación, sobre todo por xestas. É curioso, cando un vai a Ancares, ou vai a Courel, ou vai a Tevinca, cando vexa o Cituso Multiforos, a xesta blanca, aí hubo centeo, normalmente. Houbo centeo, por eso, o Citisus, que é máis exquisito, que era un pouco máis de fertilidade, aproveita os antigos campos abandonados. En cambio, o resto que domine o brezal, sobre todo, as queirugas, as carqueixas e demais. Bueno, isto poño porque xa tamén é historia. Outro día estuve aquí, fará recién chegado da Antártida, en marzo, en abril, estuve por aquí, e é para chorar. Xa non quero por a foto porque é para chorar. Pasoume traballando en Trevinca, en donde levei un amigo meu a enseñarlle para min a aldea máis bonita da zona, que era a Ponte. Bueno, marcheime totalmente, non sei, abrallado. Aquela aldea que eu vira con, digamos, camiños, rúa, coas casas de pedra, casas que tiñan os fornos colgados como niños de anduriña nos corredores. Todo eso se foi al garete. Bueno, fibrocemento, enormes construcións, se jorobou. No caso de aquí de Chagozoso e de Lienzo. Isto ainda había as medas, eu non digo que vivan como no século XVIII, pero é unha pena isto en Escocia se ve. Acabo de estar en Madeira, se ve. E aquí xa non queda nada. En Piornedo xa non queda nada, máis algunha que teitearon aí. Todas estas vivendas de cuberta de palla desapareceron. Antes íbamos de Santiago a Ourense, ali en Dozón tamén se veían, no Irixo se veían. Todo eso foi desaparecendo. No Cebreiro, demais, que eran unhas cosas de tipo turístico, pero desapareceu. Bueno, que desaparecera, que se pasara a Portella, bueno, non se podes obligar a ninguén que non ten medios a que, digamos, siga facendo algo que é complicado. Pero é que a transformación foi bestial. Bueno, estes son dibuxos de Xosé Luís Vázquez, que para un libro que fixera na Enciclopedia Galega, en donde quedan refletido tamén as tipoloxías de arquitectura tradicional realmente moi interesantes. Este Requeixo, tamén unha aldea que valía a pena. Esta fai tempo que non vou. Xa me dá ganas de un ir, porque cada vez que vou a un sitio que fai tempo que non vou, os que vou con frecuencia xa
xa non me asusto, pero as que vou a, que facía tempo que non iba, é para chorar en moitos casos. Ou aquí todas as tipoloxías de cabanas que había en Cova, en Requeixo, por exemplo. Despois tamén fixen aquí, utilizando en este caso a capa de asentamentos que está disponible, que ten disponible na Xunta, pois o que fixen foi convertir cada vivenda en punto para, digamos, facer unha densidade de vivendas e para ver o que xa vos dicía antes, como a maior parte da poboación se sitúa en zonas de menor pendiente, porque menor pendiente, en este caso asociado ao granito, sitúa propicia maior alteración, un suelo un pouco mellor, etc., maior fertilidade, e iso explica que este máis ocupado que a zona metamórfica, que ten maior pendiente, abas moi empinadas, apenas ten solo, por iso, mentras que nas aldeas da zona granítica hai todo tipo de tipoloxías, na zona metamórfica, sobre todo, están no fondo do val. Ben, os usos, bueno, tamén vemos como na zona metamórfica domina sobre todo o mato ou o rochedo, e nas zonas graníticas, sobre todo, que dominan son os cultivos. Dinámicas. Aquí o que fixen foi extraer da información do XIOSE todo aquilo que podemos relacionar co natural e todo aquilo que podemos relacionar co antrópico. E iso nos pode ver, isto sería unha boa tesis, non? Facer o mismo no ano 56, se veríamos as mudanzas. Desde logo, isto é un traballo para unha tesis ou para varias. Pero aquí, collendo esta información, o que vemos é como en estas zonas, que ademais é moito dominio do pastoreo, o que temos é unha gran cantidade de mato, que é o resultado da deforestación, das queimas continuas e demais, e despois nas zonas cultivadas hai todo un mosaico agrario ou forestal. E este é, digamos, o dominio antrópico, que queda sobre todo reducido a zonas concretas de algúns vales e da parte norte da terra de Tribes. Bueno, paisaxes, vou ir rápido se non me dá tempo. Aquí o que vou a presentar son algunhas, tendo en conta todas as variables que intervín, e en este caso collín algúns exemplos e fixen unha cartografía combinando topografía e ocupación do solo para ir vendo as diferencias da estrutura da paisaxe. Aquí pasamos desde, digamos, as que son de menor pendiente, que van empezo por unha diapositiva verde, hasta que son a maior pendiente, que son roxa. Ben, por exemplo, aquí veríamos a aldea da Cova, unha zona moi planiña, en donde que vemos é que hai unha serie de aldeiñas que están aí na chaira, e vemos todo como o sistema de parcelas se distribuye alrededor da aldea. Podemos ver, se tuviéramos tempo, porque non vamos parar en cada unha hora, é simplemente un paso rápido. Bueno, isto vou pasar despois para Cocol, que xa podedes velo con devagar. Vedes como alrededor das casas hai unha maior parcelación, e a medida que nos va alonxando, hai a parcelación xa menor, porque aquí se ve onde domina o monte, parcelas máis grandes, onde domina os cultivos e cortiñas, parcelas máis pequenas. Isto sería o caso de Palleirós, que é parecido, pero xa vemos como ali era unha chaira, aquí é unha especie de val aberto, como a zona máis alta do val está, que esta daqui aparece totalmente sin cultivos, e todo o que o manexo, o uso do territorio está na parte, digamos, do val. A aldea sitúase, igual que veíamos antes, na zona de contacto, aproveita ao máximo, digamos, o solo útil, o solo fértil, e o demais está cultivado. En Parafita, pois pasa o mismo. Aí temos como as zonas máis altas están, digamos, a mato, son rochedo, e como a aldea tamén se sitúa na zona de contacto e aproveitan, digamos, as zonas máis planiñas para ocupar o territorio. En Paredes, pois o mismo. En Paredes o mismo, teño que ir rápido, despois digo, mirades, despois, por favor, cando o teñades, botaros un detalle, porque aquí puxen demasiado exemplo e me ronllei demasiado que me van fazer calar. Bueno, Casteligo, fixadevos, é moi útil o combinar a ocupación do solo, o modelo digital e o XIOSE, tendo presente que nos marca tendencias. Ollo que os XIOSE son porcentaxes, non quer dicir que cando é mato todo é 100% a mato, que senón é un porcentaxe que a tercela domina, é o que domina. Pode dominar o mato, pode dominar o bosque, pode dominar un cultivo desto ou un cultivo do outro. Bueno, aí temos Casteligo, aí temos, por exemplo, as aldeas de Conso, aquí se pode ver toda a ocupación, porque o parcelario, isto tamén é interesante, pode facer unha análise devagar, o parcelario sigue,
incluso o parcelario sigue, incluso naquelas zonas que ahora xa non se cultiva. Pero a propiedade está aí. Co cual, se nos fixamos nas zonas tariñas, que son os cultivos, vemos que cultiva moi pouco. Hai moita parcela, pero moita parcela que está a monte. O abandono é un elemento fundamental na zona de montaña. Bueno, maior pendiente, por exemplo, Chaguazoso, esta aldea na que eu pasei moitos días, porque era a miña campamento base para tesis, entón se pode ver como todo o que sistema morrénico, todo, digamos, todo o que a zona de pedras enormes está sin cultivar, e precisamente aquí, nesta especie de val, é onde está a aldea e os cultivos. Por qué? Porque aí hai un gran glaciar que aporta finos en frente do glaciar e aí, nesa zona, aproveitanse os sedimentos do orixe glaciar para poder cultivar. De novo, unha relación clara entre dinámica, xeomorfolóxica, formación superficial, tipo de solo, etc. Prado Albar, outra aldea que sí que é moi paradigmática, non? Aquí xa estamos na zona Sisto Pizarrosa, abas totalmente erosionadas, entón toda a ocupación se sitúa no fondo do val, que é onde hai, digamos, sedimento. O resto está, digamos, ou ben roquedo ou ben a mato. Aí se Prado Albar, pois hai unha serie de barrios e é o fondo de val o que está ocupado. O resto xe é totalmente distinto. Bueno, Portocamba, pois pasa o mismo, se pode ver igual, como é os fondos de vales os ocupados e o resto non se pode cultivar porque non hai solo, e a veces tamén incluso o monte, ou estar as queimas tan continuadas, non é capaz de enraizar e está realmente a mal. Aí vemos o Requeixo, de novo, como se aproveita ao máximo o territorio moi pouquiño que hai, nas zonas máis planiñas. Maior pendiente, por exemplo, Cernado, aí xa se pode ver na ortofoto, e podemos ver como aumenta a pendiente, a aldea sitúase na zona de contacto entre o roquedo e onde empeza a ver suelo, aquí xa se reconstruye a aba, vemos as abas aquí, vemos os sucalcos, para poder ir cultivando da parte superior á parte inferior. Aquí xa hai unha reestructuración, esta é unha aba xa modificada, non é a transformada dos sucalcos, enormes sucalcos, pero sí que está moi modificada. En Mormentelos pasa o mismo, a beira dos depósitos morrénicos e da roca e ao rededor aparece a aldea. Xa, cando hai moita pendiente, en este caso digo que é un erro porque aquí non hai moita pendiente, vamos a ver este, en San Miguel, pois, este tampouco, aquí sí que son dos erros xa obrigantes, pero deixen como exemplo vou pasar ahora. Ancares, para poder ver algo. Bueno, Ancares é outro mundo. É outro mundo sumamente interesante, e vou situar este a cresta de Ancares. Aquí está o Miravalles, perdón, o Penalonga, o Miravalles, o Mustallar, o Corro Maldito, e aquí está o Penarrubia. Voume fixar en este val que vai desde Piornedo, que vai por aquí, que é o río Ser. Aí temos a paisaxe de Ancares, en donde se ve tamén a ocupación intensa do territorio en función da potencialidade. Piornedo está en riba da morrena glaciar, do borde da morrena glaciar do val de Piornedo, e depois Xantes e Vilarello está neste amplo lombo, que isto é unha tipoloxía moi característica de Ancares que veremos despois, e aí o temos. Aí temos Piornedo, aquí temos Xantes. Vemos como estas son fotos dos anos 2006, 2007, 2008, que, bueno, vai aumentando, digamos, as sebes, os campos abandonados, e vai perdendo terreo o que é o cultivo. Aquí vemos o que dicía antes. Piornedo, esta é a zona da morrena, que se ve aquí, a morrena glaciar de Piornedo, e na zona máis planiña, onde está a aldea e os campos de cultivo. En Moreira, en cambio, que xa hai maior pendiente, o que veíamos antes tamén en Manzaneda, a aldea sitúase no límite daqui do granito, que este é un saliente granito, e por debaixo aparecen os cultivos. Aquí se ve a aldea e os cultivos, que xa de novo hai que retraballar a aba para poder cultivar. Ou aquí vemos Vilarello. Todo isto por arriba eran antes campos de centeo. Ahora, o que hai sobre todo son xestas. Bueno, aquí se ve, perdón, aquí se ve ben o que antes dicía. Esta foto aquí na época de floración. Vedes aí, esa é a xesta blanca, que está en zonas que antes estaban cultivadas. Aí se pode ver Xantes e Vilarello, como se agarran esta amplia proa bastante suave dentro do que é a pendiente. En cambio, xa, cando vamos río abaixo polo río Ser, empezamos a ver cousas como esta, pequenas terraciñas colgadas no río Ser e aldeas moi pequenas porque realmente non hai terra, non?
e que se pode ver Corneantes, ou se pode ver aquí Olmos, que aproveitan ao máximo o territorio. Esta é outra cousa da montaña. Supoño que na colonización, estes ámbitos exteriores, iríase desde as mellores terras ás peores, e ao final foronse aproveitando o que quedaba, que o que quedaba a veces era realmente pouco e agronómicamente de mala calidade. Bueno, aí temos Castelo e Cabana, vou ir rápido que para acabar con tempo. E aquí sí que hai unha cousa interesante nas terrazas, concretamente desta zona do río Ser. O río se vai encaixando, primeiro se encaixa lentamente e forma un val bastante amplio e despois se encaixa bruscamente en relación á dinámica tectónica. Entón quedan colgadas terrazas, niveis fluviales. Pero esta zona é unha zona que estou moi afectada polo frío, hai moito depósito de cascallo de orixen frío, de orixen periglacial. Entón aquí é curioso porque debaixo destes depósitos a agua circula, digamos que chove, métese por debaixo e aflora en fontes. Pois a beira das fontes realmente había prados, na zona planiña, hacia a aldea, campos de cultivo, e a zona maior pendiente se facían tamén especie de sucalcos, pero con regos para a rega, de tal maneira que partíamos dun val en donde dominaba o mato a un val en donde domina o prado. Cando se abandona o uso, de novo o campo volven a seu, digamos, tendencia natural, que era ser ocupado polo mato. Entón, aquí vemos a relación que hai entre topografía, pendiente, suelo e demais. En cambio, despois, en certa zona de Ancares, hai unha tipoloxía de paisaxe que eu definín como agropaisaxe de lombo moi característica. Vou primeiro a foto que se pode ver aquí. Son estas zonas de xistopizarrosas marcadas por vales moi suaves que con suelos realmente fértiles que permiten que na zona, nesa zona do lombo, se sitúa a aldea. Que isto se pode ver, se nos collemos ahora, por exemplo, estes dous tipos, a ver, aquí se ve Vilarnovo, se pode ver moi ben como a aldea está na parte alta, digamos, do lombo, e todo alrededor está cultivado. E os prados, de novo, sempre na zona máis húmeda. Tamén aquí se ve moi ben Vilor, que era o que puña antes a foto, o que veño despois, aí no medio deste lombo, é unha tipoloxía moi interesante. Aquí se poden ver toda esta especie de lombos, que paisaxe máis distinto, por eso, cando caracterizamos a paisaxes, temos que ampliar a escala, senón nos pode dar o mesmo uso, estamos dicindo que é o mesmo tipo de paisaxe a dous paisaxes totalmente distintos, que non ten nada que ver unha ca outra. Bueno, depois hai isto é único en Galicia. En Galicia, se un ve o mapa xeolóxico, hai unha serie de un bandeado litolóxico norte-sur, non? Entón, hai, digamos, rochas máis resistentes e rochas menos resistentes. Entre aspas, eso dá unha especie de relevo apalachense, de zona que non é exactamente así, pero o que se chama o relevo apalachense, que son bandas paralelas de zonas de rocas máis duras, máis blandas, máis duras, máis blandas. Pois isto é o que pasa, sobre todo na zona de entre... que me sale a palabra. Me sale de Becerrea que hai. Non me sale a palabra. O concello que hai despois de Becerrea que hai? Non, outro. As Nogais. Nas Nogais, Becerrea, en esa zona onde está Torés, interesante punto de vista histórico. Entón, o que vemos aquí son estas aldeas, que aquí vamos a ampliar, en donde se ve como nas bandas de rocha máis resistentes non se cultiva e son as valgadas, o que eu definín como agropaisaxes de valgadas, que son moi interesantes porque son únicas, solamente as hai nese sector, que son como valgadas moi extensas e as aldeas que ocupan o fondo do val. No caso de Ancares, veíamos o lombo como unha forta, digamos, convexa e aquí unha forma cóncava. Que, por certo, únicamente a existencia destas formas ven relacionado a distinta resistencia da rocha. Un río non é capaz de labrar, se a rocha fora igual, non era capaz de abrir este val tan aberto. Son ríos moi pequenos, con pouca capacidade de erosión, entón é a litoloxía que marca estas diferencias tan claras. Bueno, aí temos exemplos en Narón, en Becerrea e en Rodís, en Nogais. A modo de conclusión, as paisaxes da montaña están fortemente condicionadas polas variables físicas o relevo, altitude, pendiente, orientación, o clima, sobre todo a chuvia e a temperatura, os solos, a profundidade e propiedades físico-químicas, a potencialidade agronómica da terra condicionou a distribución dos diferentes elementos da paisaxe e na maioría parte das montañas de Galicia as paisaxes están mudando tanto polo abandono e polo paso da dinámica antrópica a outra natural como pola perda, e isto é importante, das súas sinais de identidade e de singularidade.
o día que se perda o mosaico, este mosaico agrario, este mosaico tan rico de matices que despois permite que haya unha enorme biodiversidade, ganaremos moito monte, pero perderemos moita biodiversidade. Isto vai pasar no Courel, isto vai pasar en Ancares, isto vai pasar non, está pasando en todas as montañas, sobre todo de maior altitude. Entón, o anterior supón unha enorme perda, dado que se pasa de agropaisaxes con multitud de matices cromáticas e biodiversidade a biopaisaxes cunha dinámica totalmente diferente. Vamos ter moito bosque, vamos a estar todo coberto de bosque, pero vais a perder moito a nivel de flora, de fauna, de todo tipo, de etnografía, de arqueoloxía e demais, e estáse perdendo algo fundamental, que como galegos tamén nos día preocupar, que é a perda da microtoponimia, a perda dos nomes, a perda de todo eso que vai a desaparecer se a evolución sigue, e non lle vexo moito arranxo se sigue así ao longo do tempo. Bueno, nada máis e moitas gracias. Bueno, moitas gracias ao profesor Augusto Pérez Alberti por esta exposición tan apaixonante, non? Sobre esta visión que deu tan completa da Digo, moitas gracias ao profesor Augusto Pérez Alberti por esta visión realmente apaixonante e rigurosa, non? No que nos explicou os diversos elementos que compoñen a paisaxe e a lógica de moita, non? Da distribución da ocupación do espazo, onde casas, hasta prados, montes, etc. Non? Realmente, o sistema agrario de Galicia foi capaz de transformarse extraordinariamente ao largo do tempo e manter esa coherencia pois hasta a segunda metade do século XX. É dicir, que non era un sistema ni moito menos estático, ao contrario. Os montes tamén, ao largo do tempo, pois foron usados de forma moi distinta, ainda que mantuvesen o carácter comunal. Entón, eu creo que esta flexibilidade é unha das razóns da permanencia e do éxito, polo menos demográfico, deste vello complexo agrario. Claro que agora moito, pois, que hai 50 anos era unha ferramenta, agora é un patrimonio, se non desapareceu. Bueno, vamos todos a continuar co seguinte conferenciante, que é Edelmiro López Iglesias. Pregunta por ti. Pero que está entre o público. Aí va, sí, vale, espera. Bueno, o seguinte conferenciante o profesor Edelmiro López Iglesias, que é profesor do Departamento de Economía Aplicada da Facultade de Económicas da Universidade de Santiago, xa participara nas xornadas do ano pasado para falar dos montes desde outra perspectiva. A súa especialidade pois é a economía e a política agraria, o desenvolvemento rural e a economía galega, a parte de moitas publicacións sobre estas cuestións de dirección de proxectos, etc. Hai que dicir que ten unha experiencia moi acreditada na xestión, ben sexa no desempeño de cargos relacionados con o desenvolvemento rural na Xunta de Galicia hai uns anos, como consultor de organismos nacionais e internacionais, todo era relacionado fundamentalmente co que é o desenvolvemento rural e a política agraria
que ele conoce moi ben, non só en Galicia, sino a nivel europeo e extraeuropeo, non? Polas estancias e labores de asesoramento estudios e labores de asesoramento que fixo, non? De modo que agradezolle tamén a súa disposición a participar nestas xornadas. Vale. Estamos con a negociación do tempo. Bueno, bons días a todos e a todas. Agradecer ao Consello da Cultura Galega, en concreto a Pejerto, o convite para participar nas xornadas. Sobre o contido da miña exposición, tratei de cumprir o encargo que me foi feito, que era falar algo dos cambios nos usos do monte e tratar de responder e centrarme despois na cuestión de, podemos dizer, de que facer, é dicir, que alternativas ou que propostas ante o problema do abandono, eu engadiría abandono e deficiente aproveitamento, non sempre máis extendido que o abandono completo está o deficiente xestión e aproveitamento de gran parte das terras de monte hoxe en Galicia. Entón, tratando de cumprir ese encargo, preparei unha exposición con estes 4 apartados que vedes aí. Os 2 primeiros tentan caracterizar as mudanzas nos usos do monte en Galicia de forma breve ao longo do último medio século e a situación actual. Eso é o que trato de facer nos 2 primeiros, e a partir de aí, nos 2 últimos, intento facer algunhas achegas sobre o futuro, poñer sobre a mesa algunhas reflexións e tamén algunhas propostas cara ao futuro. Sobre a marcha, e máis agora, cando Pejerto me dixo o tempo que aconsellaba que me amoldara, que é un pouco menos do que figura no programa, estaba tentado de cargarme por completo as 2 primeiras apartados, porque no fondo seguramente van repetir cousas que estades cansados de escoitar e ir directamente ao segundo. Entón, de todos modos, como tendo a ser unha persoa moderada, estas decisións así tan cortantes costan moito, entón vou ser moi rápido nos 2 primeiros apartados, pasando por encima do que figura na maior parte das diapositivas, e esta presentación vai quedar aquí e vai ter a vosa disposición, e centrarme principalmente nos 2 últimos. Entón, sobre os usos da terra e o papel do monte, é dicir, que mudou, cal foi o contido das mudanzas desde meados do século XX a situación actual, sáltome por completo o que era a situación até meados do século XX, o papel do monte e a diversidade de usos de que eran obxecto as terras de monte no chamado sistema agrario tradicional, e só 3 pinceladas sobre os cambios que teñen lugar nos últimos 60 ou 60 e pico anos. De entrada, decir que a evolución foi moi diferente dunhas a outras zonas de Galicia. Augusto comentaba, concreto, referíase a áreas de montaña, como foi mudando a paisaxe. Si tomamos os datos para o conxunto de Galicia, hai 3 grandes fenómenos que se producen neste período. En primeiro lugar, dáse un retroceso moi forte do espacio agrario. Aí poñemos as cifras, non vos canso coas fontes, pero podervos fiar, e se non no coloquio estenderíame neses detalles. O que é o espazo dedicado a cultivos e pastos descendeu de 1.570.000, é dicir, máis da mitad do territorio, a unhas 620.000 hectáreas na actualidade, quinta parte do territorio. Segundo gran cambio é que se produciu unha expansión paralela da superficie arborada, de pouco máis de medio millón de hectáreas a mediados do século XX, ao redor de 1.400.000 hectáreas na actualidade, é dicir, hai unha evolución prácticamente simétrica entre retroceso do espacio agrario, expansión da superficie arborada, e deuse, finalmente, un aumento máis forte das superficies abandonadas, en gran medida pola desaparición dos usos tradicionais nas terras de monte, que naquelas que non foron arboradas deu lugar a unha situación de práctico total abandono. Centrándonos no monte, que ocupaba históricamente ao redor das 3/4 partes do territorio, a desaparición deses usos tradicionais diversificados deixou paso a unha situación, como indico aí, definida por 2 procesos. Unha forte expansión do arborado,
coa consolidación dun modelo forestal moi volcado cara ás especies de crecemento rápido e, máis grave aínda, con escasa ou nula xestión da maioría das superficies. E o segundo gran proceso que se produciu nesas terras de monte foi o abandono completo de centos de miles de hectáreas de monte que hoxe están clasificadas estadísticamente de monte baixo, pero nas que medra de forma incontrolada o mato. As tendencias recentes, saltome isto eran datos dun traballo moi interesante de colegas de Lugo, de Rafa Crecente e Eduardo Corbelle, basicamente o que nos permite ver é a continuidade deses procesos ao longo das décadas recentes. Resultado deso é a situación que encontramos hoxe. Actualmente, dos casi 3 millóns de hectáreas que supón o territorio de Galicia, os cultivos e pastos, decía antes, limítanse á quinta parte. Convén ter en mente algún dato comparativo. Iso é a metade, ou mesmo menos da metade, das porcentaxes que encontramos en España e na Unión Europea. Portanto, só a quinta parte do territorio hoxe é obxecto de un aproveitamento agrogandeiro. As terras de monte ocupan 2 millóns de hectáreas, unha cifra non moi diferente da que viñan ocupando históricamente. O que mudou foi os seus usos. Temos, según a fonte que tomemos, entre 1 e mil hectáreas. As cifras oficiais que teño visto é un 10% da superficie de monte ordenada, o cual nos daría sobre 200.000 hectáreas en total. Entón, unha gran masa de superficie arborada, pero na maior parte deixada en maus da natureza, nula xestión silvícola, e entre 600.000 e 1 millón de hectáreas ocupadas polo mato. Terras que hoxe na práctica, non digo que o mato deba desaparecer, pero están completa ou casi completamente abandonadas. De forma máis sintética, o problema hoxe no que é a xestión do territorio, en concreto na xestión das terras de monte en Galicia, pero máis globalmente do territorio rural, é que temos o espacio agrario onde a intervención humana é máis continuada, reducido a unha quinta parte do territorio, mentres que a metade ou máis da metade do territorio de Galicia corresponde a terras abandonadas ou a monte arborado sen unha adecuada xestión. Esa situación contrasta fortemente co que nos permitirían as aptitudes productivas dos solos. Aquí boto man dun estudo moi antigo, pero que sigue mantendo toda a súa vixencia, de Diz Fierros e Gil Sotres, sobre aptitudes dos solos, comparando os usos reais cos potenciais, a maior a sintonía, o maior gap, é que, mentras que as aptitudes dos solos permitirían un cultivo ocasional ou continuado de a metade da superficie galega, ao redor de 1,5 millón de hectáreas, nós temos 600, no mellor dos casos 700.000, según a fonte da que están tomados estes datos, de terras dedicadas a cultivos e pastos. Entón, hai 800.000 hectáreas que están abandonadas ou arboradas, aptas para un uso agrogandeiro máis ou menos intenso. Ben, ese é o panorama global en Galicia. Obviamente, eso esconde enormes contrastes territoriais, pero non volvo cansar con tipoloxías ou intentos de tipoloxías refinadas. A min é moi útil nos últimos tempos unha tipoloxía que procede dese traballo de Eduardo Corbelle e Rafa Crecente. Eles distinguen 6 tipos, pero que podemos agrupar nas 3 Galicias rurais. Ademais, é que calquer dato que nos vexamos, tamén os datos socioeconómicos, hoxe o que temos a diversidade de situacións dentro do medio rural galego, eu creo que se pode resumir ben nesa idea das 3 Galicias rurais. E tamén nos usos do solo temos as 3 grandes Galicias rurais, que podemos ver neste mapa. Por un lado temos o que chaman estes colegas de Lugo o rural urbanizado e forestado, cun forte predominio da superficie arborada en áreas cunha forte presión urbana, onde, digamos, confluen urbano e forestal, que é o que tedes en azul. É dicir, basicamente, o eixo atlántico e outras áreas periurbanas. O segunda gran Galicia rural é o que eles denominan o rural activo, o que tedes en verde no mapa, que son aquelas áreas, sobre todo do interior da Coruña e de Lugo,
cun maior aproveitamento agrogandeiro do territorio, e onde ese aproveitamento se expandiu nas décadas recentes. E, finalmente, o que temos en cor morado, non son moi malo para as cores, é o que cabe denominar o rural abandonado. Áreas de montaña do tercio oriental de Galicia e a maior parte da provincia de Ourense, onde a paisaxe está dominada actualmente polo mato. Puxen un mapa máis pequeno onde se recollen as densidades de poboación e podedes ver como se nos fixáramos a densidade de poboación un indicador moi simple, digamos, da situación sociodemográfica do rural en Galicia, encontramos de novo as tres Galizas rurais. O rural urbanizado e forestado caracterízase xa por altas densidades de poboación, o rural activo son comarcas con densidades medias baixas, e, finalmente, o rural abandonado é o rural en proceso máis acelerado e dificilmente reversible de despoboamento demográfico. Ben, a iso, para completar a caracterización da situación actual, engado un fenómeno, sobre todo pola relevancia que ten en relación co problema dos incendios, e é eses cambios xerais no uso do solo e a situación que contamos na actualidade acompañouse dunha expansión e unha desorde cada vez maior da interface urbano-forestal, as zonas de contacto entre, digamos, vivendas, instalacións empresariais e o monte. É dicir, o que sucedeu é que, consecuencia da ausencia de ordenación de usos, que é unha tradición galega, temos que incorporala a nossas tradicións, nos últimos 50, 60 anos, consecuencia desa ausencia de ordenación dos usos do solo, por un lado, dito de forma simple e coloquial, o mato e as árbores, o monte, foi avanzando cara ás casas, isto é en toda Galicia, calquera que sexa da aldea e teña certa idade como a min, é consciente dese avance cada vez maior do monte cara ás casas, cara aos núcleos de poboación, e ao mesmo tempo, as casas e instalacións empresariais, sobre todo nas áreas urbanas, foron avanzando cara ao monte. Exemplo arquetípico, a área urbana de Vigo, a área que o ano pasado protagonizou o maior problema de incendios. O resultado foi que se foi configurando unha interface, unha fronteira urbano-forestal cada vez máis extensa e é onde medra de forma cada vez máis incontrolada o combustible. Ben, para concluir a caracterización da situación actual, convén lembrar algo que é obvio seguro para todos os que estades aquí. E é que dentro das terras de monte, que supoñen eses 2 millóns de hectáreas, 2/3 do territorio, se temos en conta a propiedade, convén diferenciar 3 grandes tipos de terras de monte. Podemos simplificar en 2, pero eu creo que interésame o do primeiro tipo que introducí. 3 tipos de terras de monte que por que ten interés distinguilas? Porque as problemáticas que presentan, a situación que presentan é distinta, as problemáticas que presentan estes distintos tipos de terras de monte tamén é diferente, e, en consecuencia, cando miramos para o futuro, as posibles alternativas ou medidas a adoptar tamén son distintas. Cales son os 3 grandes tipos de terras de monte? Por un lado, temos as superficies de monte particular que están integradas en explotacións agrarias. Históricamente, supoñía unha extensión moito maior, hoxe están reducidas a esas 240.000 hectáreas. Pensando na súa problemática e posibles accións futuras, estas superficies presentan un gran problema e unha relativa ventaxa. O gran problema é a extremada fragmentación da propiedade. Son terras cunha división entre miles e miles de propietarios e cunha fragmentación parcelaria igual ou máis intensa que a que encontramos no espazo agrario. Son do interior de Ourense, dunha parroquia onde se dividiron todos os montes comunais que había históricamente, e as terras de monte aseguro que están bastante máis fragmentadas que as leiras onde antes se cultivaba o cereal. Ese é o gran problema. Frente a iso, estas terras de monte particular integradas en explotacións agrarias teñen unha ventaxe, ou relativa ventaxe, e é que a súa movilización productiva pode ser realizada por agricultores en activo que aínda viven no territorio e aínda xestionan as terras. O segundo gran tipo, e onde eu creo que se centra o gran problema xunto ao terceiro, pero casi poñería en primeiro plano, o problema que encontramos neste segundo gran tipo de terras de monte son
as terras de monte particular pertencentes a propietarios non agricultores, sin ninguna vinculación coas actuais explotacións agrarias. Aí temos prácticamente o 40% do territorio, ese 1.150.000 hectáreas. Aquí acumúlanse dous problemas. A mesma división da propiedade que antes comentaba, unido a que a inmensa maioría dos propietarios están totalmente desvinculados da xestión desas terras. De feito, un número cada vez maior xa non saben nin onde están esas terras e hai un problema de clarificación da propiedade das terras cada vez maior. Teño lido algunhas estadísticas de centos de miles de fincas de monte particular actualmente de propietario descoñecido ou non localizado. Entón, acumulan eses dous problemas e, en cambio, temos un número moi pequeno do que podemos considerar silvicultores profesionais ou empresarios que podan realizar outra actividade económica sobre a base desas terras de monte particular. Isto fai enormemente difícil configurar unidades de producción viables sobre a base destas superficies e iso ves agravado pola debilidade dese segmento de silvicultores profesionais que podrían ser os que activaran unha certa movilización productiva. Do mesmo modo que os gandeiros, e en concreto os gandeiros de leite, poden ser os axentes que movilicen aquelas superficies de monte particular de aptitude agraria, de aptitude gandeira. Finalmente, terceiro gran tipo de superficies son os montes veciñais en mancomún. Aquí ocupan alrededor da 23% do territorio en Galicia. Estas son unidades, en xeral, de elevado tamaño, sin os problemas de fragmentación parcelaria que antes comentamos. Os seus problemas, e graves, son de outro tipo. Teñen que ver coa debilidade da base demográfica e socioeconómica da maior parte das comunidades rurais, teñen que ver coa escasa ou nula vinculación da maioría dos comuneiros á explotación do monte e, finalmente, teñen que ver coa un marco legal e un marco institucional inadecuado se nos fixamos nos resultados para favorecer a súa movilización productiva. Bueno, saltome aquí algúns detalles sobre os montes veciñais. Unha última nota a apuntar. Cando se fala dos problemas do monte en Galicia, sobre todo desde o ámbito público e do ámbito dos responsables políticos, sempre se destaca unha idea. O monte en Galicia é casi todo el privado individual ou privado colectivo. E é certo. E, por lo tanto, digamos, a capacidade de intervención directa da administración, dos poderes públicos, é limitada. Se houbera máis propiedade pública, sería distinto. Ben, o que quero destacar é que é certo que o monte de propiedade pública é casi insignificante. De feito, deixeino fora na miña tipoloxía. Supongo 2%, tedes aí a cifra. Iso é certo. Pero hai que destacar que non sucede o mesmo coa superficie de monte de xestión pública, que alcanza unha cifra non despreciable. É dicir, unhas máis de 300.000 hectáreas, que supón o 15% das terras de monte. Porque, sobre todo, gran parte dos montes veciñais siguen sendo xestionados directamente pola administración, actualmente polos servicios forestais da Xunta de Galicia, a través de convenios ou mesmo antigos consorcios que veñen de moitas décadas atrás. Por lo tanto, a capacidade de intervención pública directa existe en moita maior magnitude do que son estrictamente as terras de monte de propiedade pública. Bueno, e entro, xa consumín demasiado tempo cos temíamos. Bueno, seguramente o que vos contei até agora non vos dixo nada novo, e por iso estaba tentado de saltar. Tampouco sei se agora vou decir algo novo, polo menos espero decir algo non tan obvio. Non? Partindo desa situación, a cuestión é que facemos. E eu dividín as miñas consideracións en dous apartados. Nun primeiro con certas orientacións ou consideracións xerais e o último con certas propostas máis concretas ou propostas de actuación. Ben, de entrada, se queremos buscar un futuro diferente para as terras de monte do que temos hoxe, eu creo que necesitamos un cambio de chip, de enfoque ou de perspectiva. En concreto, as terras de monte non poden seguir véndose únicamente desde unha perspectiva sectorial forestal, como é propia, por menos no ámbito da administración, do século XIX e a primeira metade do XX. O enfoque adecuado, na miña opinión, o enfoque adecuado tanto ás demandas da sociedade galega hoxe como ás tendencias a nivel europeo,
é concebir esas terras de monte nunha perspectiva máis amplia, como parte do desenvolvemento das áreas rurais e da ordenación do territorio. É dicir, que a perspectiva desde a que debemos contemplar as alternativas ou propostas de futuro non debería seguir sendo unha óptica sectorial forestal, senón unha óptica rural territorial. Partindo deso, de forma cartesiana, hai 4 grandes cuestións a resolver. Primeiro, que usos ou actividades poden desenvolverse nesas terras? Segundo, protagonizadas por quen? Por que actores? Por que persoas ou empresas, no seu caso? Terceira gran cuestión, a través de que fórmulas de relación cos propietarios, dado que a inmensa maioría dos propietarios das terras de monte os están totalmente desvinculados e é absolutamente inviable pensar que cada un individualmente vai volver a facerse cargo da xestión desa superficie. Por tanto, terceira gran cuestión, a segunda era quen pode levar a cabo eses usos ou actividades, a terceira é a través de que fórmulas de relación, de que mecanismos de relación cos propietarios. E a cuarta, última cuestión é con que marco institucional e apoios públicos se pode dar ese futuro distinto para as terras de monte. Eso serían para mí as 4 grandes cuestións. Obviamente, non pretendo dar unha resposta e menos acabada, e no tempo que me asignou Pejerto, moito menos, a estas cuestións, pero si tratarei de facer algúns apuntes sobre as 3 primeiras, en particular sobre a primeira, neste terceiro apartado da exposición, e, finalmente, no cuarto, hasta onde me dé tempo, sobre as notas sobre o último, os cambios ou medidas no que é o marco institucional e as políticas públicas. Sobre os usos do monte, acorde co que decía antes de que o monte non debe seguir véndose desde unha perspectiva, desde o ámbito oficial, desde unha perspectiva exclusivamente sectorial forestal, senón rural, territorial, acorde con iso, o futuro do monte, se queremos que non sexa unha continuidade do que temos, pasa por reconstituir un aproveitamento diversificado, multifuncional, sonaría mellor nos termos actuais. Non un uso diversificado como que había no sistema agrario tradicional. Eu non son dos que idealizo a situación e hai cousas que non van poder volver, pero sí un uso diversificado adaptado ás demandas e á realidade actual da sociedade. E nese uso diversificado multifuncional teñen cabida aproveitamentos moi diversos. Non me vou decir aquí todo, pero desde o máis clásico e o que máis se foi desenvolvendo, produción de madeiras de crecemento rápido, produción de madeiras de calidade, un uso gandeiro extensivo, produción de castaña, pequenos frutos e tamén as funcións ambientais e uso recreativo como espacio de lecer. Todo iso ten cabida sempre que sexa ordenado. O que sí convén é distinguir 2 tipos de usos ou actividades que poden desenvolverse nas terras de monte. Desa lista de usos que acabo de facer e que poderíamos estender moito máis, hai algúns que implican a produción de bens e servizos para o mercado. Ben, eses usos terán que ser retribuídas polo mercado, por aqueles interesados en pagar, en comprar eses produtos. E, por lo tanto, o futuro do que suceda con eses usos do monte vai depender da capacidade que teñan os propietarios ou outras persoas, empresas, para elaborar produtos con saída no mercado, en condicións adecuadas de calidade e precio. Pero hai outros usos ou funcións do monte que, ademais, son cada vez máis demandadas polo conxunto da sociedade, os usos ambientais, os usos sociais e recreativos, son funcións que non remunera o mercado. Excepto recreativos, quizá pode haber actividades económicas. Son o que se chama en economía bens públicos, que non vos vou cansar co que iso significa, pero se hai alguén que teña interés, comentámoslo despois. En todo caso, a idea a reter é que son bens e servizos que non retribúe o mercado pola súa propia natureza. A consecuencia obvia, se queremos que se desenvolva, teñen que ser retribuídas polo conxunto da sociedade a través de transferencias públicas, que xa están inventadas e outras que se poden poñer en marcha. Hai uns datos que encontrei hai uns días sobre, poño aí, discutibles pero relevantes, sobre que peso económico teñen esas distintas funcións que acabo de decir. Estos son datos que figuran no documento de diagnóstico que acompaña a proposta de revisión do Plan Forestal
e que están elaborados sobre a base da información do cuarto Inventario Forestal Nacional. Non me deteño na metodoloxía en detalle, tendo a fiarme de cousas que figuran nun documento oficial. Pois ben, o feito chamativo, aí fais unha valoración económica anual do, digamos, o valor de mercado ou non de mercado, o valor social que teñen eses diferentes usos. O feito chamativo é que os valores máis elevados corresponden aos servicios ambientais, que se cuantifican uns 900, algo máis de 900 millóns de euros ao ano. O valor do que producen, do punto en canto a servicios ambientais, as terras de monte galego, non? Mentres que o valor da produción de madeira e de outras materias primas, os bens máis clásicos para o mercado, estaría ao redor de 220 millóns de euros. Diso despréndense dúas ideas. A primeira é que os usos do monte no futuro non poden configurarse de costas, de espaldas ao mercado, pero tampouco poden deixarse só en más do mercado, e menos aínda de determinados intereses de empresas privadas. A segunda idea que se desprende do anterior é que para que os usos futuros do monte respondan realmente ás demandas sociais, é imprescindible que as políticas públicas incorporen unha retribución adecuada daquelas funcións que non paga o mercado. Porque senón estas non se desenvolverán e acabaremos totalmente volcados para o que, digamos, retribúe máis a curto prazo o mercado. En todo caso, hai un principio que convén ter claro e que eu repito moito nos últimos anos e se alguén me tuvo que soportar dar unha charla nos últimos meses, probablemente se me escoitaría. O principio que hai que ter claro é que todo o que queiramos que produza o monte ten que ser pagado por alguén. E, polo tanto, ten que responder a unha demanda social real. Non sirven os usos impostos aos propietarios e á poboación rural sin unha adecuada retribución ou compensación, cousa que vemos frecuentemente, pero en sentido contrario tampouco sirven, ou por menos a min tampouco me sirven, as alternativas puramente voluntaristas sobre actividades que non contan con viabilidade económica nin responden tampouco a unha demanda social de certa entidade que vai poder ser retribuída a través de transferencias públicas. Compre fuxir desas dúas extremos nas que caímos con frecuencia. Sáltome isto que era simplemente unhas consideracións específicas sobre aquelas producións que implican bens para o mercado. E a segunda gran consideración que quero facer neste apartado 3, e vou ir tratando de acortar, ten que ver con a relación que ten unha eventual mellora no ordenamento e xestión do monte coa revitalización demográfica das áreas rurais. Con frecuencia, eu creo que non só con frecuencia, de modo xeral está admitida a seguinte idea. O problema de abandono ou de case abandono de gran parte das terras de monte está moi ligado ao despoboamento e, polo tanto, calquer inversión desa situación, calquer cambio desa situación, pasa por volver repoboar en parte, con persoas, o medio rural. A idea que quero destacar é que a relación entre os dous procesos hoxe non é nin moito menos directa nin mecánica. O desexable, para min, sería que esa mellora no ordenamento e xestión das terras de monte se acompañara e se apoyaran en unha revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais. Sería o desexable. Pero convén ter claro que a relación entre un e outro proceso non é nin moito menos directa ou mecánica. E párome un pouco nisto porque me parece un tema relevante non só para a cuestión do monte, senón para os problemas do rural galego actuais. Vamos ver, até hai 60 anos, en Galicia, había unha vinculación moi estreita entre poboación rural e espacio rural. O motivo é que os habitantes de cada parroquia, que eran a inmensa maioría agricultores, vivían do aproveitamento do espacio agroforestal circundante. Ben, pois ben, esa situación nos últimos 60 anos cambiou por completo. O que asistimos nos últimos 60 anos é unha desvinculación crecente entre poboación rural, a que reside nunha determinada parroquia ou aldea, entre poboación rural e espacio rural, o territorio, a xestión do territorio. Por que se produciu iso? Por dous procesos. A desagrarización da poboación rural, hoxe só unha minoría dos que viven no rural traballan na agricultura, e a outro proceso que fixo que se rompera ese vínculo entre poboación rural e espacio rural é a crecente mobilidade da poboación rural.
Hoxe temos un volume crecente de persoas vivindo no rural que traballan nun lugar diferente, incluso a veces a bastante distancia do seu lugar de residencia. O resultado é que hoxe non hai unha relación directa, é simple, unha relación directa e mecánica entre despoboamento rural e abandono de terras, e tampouco en sentido contrario entre altas densidades de poboación no medio rural e adecuada xestión do territorio, en concreto a adecuada xestión das terras de monte. Iso comprobámoslo en realidades que encontramos hoxe no rural galego e que non me vou estender nelas, pero hoxe podemos ter espacios rurais razonablemente aproveitados coexistindo cun completo abandono ou un completo despoboamento. Que ocorre neses casos? A xestión, a explotación desas terras é realizada por persoas ou empresas que non residen de modo permanente na zona. E en sentido contrario, máis frecuente, encontramos, especialmente nos ámbitos periurbanos, áreas rurais cun dinamismo demográfico importante coexistindo cun completo abandono ou ausencia de xestión do espacio agroforestal e, en concreto, as terras de monte. O que ocorre nestes casos é que son zonas moi poboadas, pero nas que a gran maioría da poboación só reside e desplázase diariamente a traballar nun núcleo urbano próximo ou traballa en empresas locais, pero que non teñen nada que ver coa xestión da terra. Isto ten implicacións importantes para o futuro. A primeira é que a revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais, supoñendo que poderamos lograr, non asegura un adecuado ordenamento e xestión do monte. Non é condición suficiente. Isto é certo, sobre todo, para as áreas periurbanas e plantéxanos unha cuestión, que que facemos co monte nas áreas periurbanas? Como imos xestionar? A segunda implicación que se deriva disto é que, no extremo contrario, a revitalización demográfica non é sempre condición necesaria para lograr volver ter un ordenamento e xestión adecuado do monte. E nese sentido, sendo un pouco provocador, eu poño sobre a mesa unha pregunta en voz alta. Naquelas comarcas do rural galego que teñen un despoboamento máis acusado e dificilmente reversible, non será inevitable que asumamos que a xestión das terras de monte no futuro vai ser realizada, polo menos en gran medida, por persoas ou empresas que non residen na zona, non residen permanentemente na zona, complementado eso, si me parece importante, coa xestión pública por parte da Xunta de Galicia de amplios espacios naturais protegidos. Xa sei que isto non sona como horizonte ideal, pero se non é por esta vía, como imos xestionar o territorio? Podería poñer moitos exemplos nese tipo de zonas. E a terceira implicación é aplicable a todas as comarcas. En todas as comarcas, un adecuado ordenamento e xestión do monte vai requerir conciliar no marco institucional, nas políticas, os intereses de tres colectivos que até hai 50 anos casi se identificaban, pero que cada vez coinciden menos e van coincidir menos. Conciliar os intereses dos residentes na zona, que son os únicos que votan nas eleccións locais, os propietarios das terras, moitos deles situados a centos ou miles de kilómetros de distancia, residentes, propietarios das terras e persoas físicas ou empresas interesadas no aproveitamento desas terras. Estes tres colectivos, que cando eu era rapaz era o mismo, na miña parroquia, eses tres colectivos, hoxe, cada vez coinciden menos, no futuro van coincidir menos. Por tanto, calquer medida que intente fomentar unha adecuada xestión das terras de monte vai exixir unha conciliación e un adecuado equilibrio de intereses entre eses tres colectivos. Acabo finalmente, porque ainda que saiu Pejerto, estoume saindo, creo que levo media hora, non? Bueno, acabo xa con isto. Propostas de actuación, e casi me vou limitar á primeira diapositiva. No que respecta ás políticas públicas, do anterior derivanse moitas ideas e que tratei aquí de traducir en propostas concretas para os tres tipos de monte que comentaba antes. Pero casi nunca, cando fago charlas similares, acabo chegando ás últimas diapositivas. Entón, si me interesa destacar o que figura nesta primeira diapositiva. En Galicia temos neste momento un problema grave no marco institucional e no modelo de xestión do monte. Mudou a realidade e seguimos tendo o mesmo marco institucional que tiñamos
hai 50 ou 60 anos, no que é a regulación dos dereitos de propiedade e en todo o que ten que ver no que condiciona nas políticas públicas, todo o que ten que condiciona a xestión do monte. Dados os problemas que iso nos está xerando, penso que é imprescindible unha reforma estructural, se falar do ámbito agrogandeiro diría unha reforma agraria, ainda que isto asuste a algunhas persoas, reforma non centrada na propiedade. Eu son partidario de non tocar os 1.700.000 propietarios de fincas rústicas, que sigan tendo, non centrada na propiedade, pero sí nos dereitos asociados á propiedade, buscando a movilización, poñendo en primeiro plano a movilización productiva e un adecuado uso das terras. Esa reforma estructural, na miña opinión, ten que ter tres pilares básicos. O primeiro é unha ordenación efectiva dos usos do solo. Xa sei que isto son a literatura, sobre todo vindo do ámbito académico, pero unha ordenación que realmente regule que se pode facer e que non se pode facer en cada zona. Non, por favor, unha ordenación no papel, casi pediría que non se aproben máis leis de ordenación, que se comece a aplicar algo, efectivamente, e con maior, digamos, con maior vigor, cousas que xa están aprobadas. En todo caso, necesitamos unha ordenación efectiva dos usos do solo, primeiro pilar desa reforma estructural. En segundo lugar, e tocando a cuestión da propiedade, non a distribución da propiedade, pero sí necesitamos configurar no que é o marco legal e nas políticas públicas un novo equilibrio entre propietarios e usuarios das terras. Un novo equilibrio en que se priorice o uso adecuado das terras frente aos dereitos de propiedade, sobre todo os dereitos de propiedade daqueles que se limitan a manter as terras abandonadas ou en estado de degradación productiva e ambiental. Isto ten os seus perigos, e perdonade que, a modo de paréntesis, son consciente de que unha actuación nesta línea pode abrir o risco dun acaparamento de terras por parte dun número pequeno de grandes empresas. O a modo anecdótico, si que son isto a ningún tipo de xenofobia, que China se faga igual. Ben, son consciente disso, non creo que sexamos unha prioridade para China no acaparamento de terras. Pero eso pode salvarse poñendo restriccións a quen se dá prioridade. É dicir, e quen pode, e a quen pode vai ter esa prioridade no uso. E establecendo sempre que se dará prioridade a aqueles iniciativas individuais ou empresariais que teñan iniciativas acorde cos usos establecidos no ordenamento, non para facer o que queiran. Pero con esas caucións, que eu son consciente que son necesarias, porque podemos abrir o perigo dun acaparamento, con esas caucións creo que é inevitable modificar, establecer un novo equilibrio entre propiedade e usos da terra. E o terceiro gran pilar desa reforma estructural é algo que parece moi obvio, pero é do que unha realidade ve con menos frecuencia. E é unha adecuación dos incentivos e apoios das distintas políticas públicas ao ordenamento de usos aprobados. Cando un mira o panorama real, ve, hai documentos de ordenación de usos por aquí, tal, no noso caso, aprobados por tal consellería, a política industrial vai por aquí, a política de solo empresarial vai por aquí, a política agraria vai por aquí. Necesitamos unha coherencia deses distintos instrumentos de intervención económica desde o ámbito público con eses principios. Deixo aquí, xa pasei dos 25 ou 30 minutos que me establecera Pejerto. En todo caso, perdonade por os organizadores e os presentes por estes apuros, e se hai ocasión no coloquio final ampliarei o que consideredes. Moitas gracias a Edelmiro por esta exposición apretada que fixo, na que demostrou pois que non solamente coñece o, digamos que académicamente o problema, senón que ten propostas concretas, fruto da súa experiencia tamén de estudio e xestión. E, bueno, hai que facer votos para que os poderes públicos pois lle fagan caso. Agora,
vamos a pechar as intervencións da mañán ca conferencia de Ricardo Suárez de García, que é sociólogo e historiador, non? Investigador na Universidade Pablo de Olavide, onde existe, traballan tamén algún outro historiador galego experto na cuestión dos montes, como David Soto. El concretamente está traballando en historia ambiental, ou no marco da historia ambiental, e concretamente de forma máis específica na xestión dos montes de algunhas comunidades de veciños do sur de Galicia, de modo que vai nos a contar un pouco estos casos, digo, a partir do seu estudo de como xestionan as comunidades veciñais, cambios produtivos, desarticulación e reinvención dos montes veciñais en Mancomún. Bueno, como que penso que xa estamos case no tempo do recreo, vou intentar ser rápido para non deixarvos en el. Bueno, a nosa investigación, tanto de David como a mí, enmárcase no neoinstitucionalismo, na teoría de Armstrong. Estes son os 8 principios para estudar os bens comunais que esta autora que gañou o Premio Nobel fixo. Pero, non me vou parar moito, límites claramente definidos, refírese a que cada unha destas comunidades ten uns límites de entrada, é dicir, unha xente que é a que pode participar nelas, neste caso en Galicia, aquelas persoas que viven ao redor. Depois, nas reglas de apropiación ou provisión refírese a cantidade de recursos que se poden extraer, de que xeito, pero, isto diferencias dependendo de cada unha das comunidades. E, os acordos de elección colectiva, aquí en Galicia, nos montes veciñais, realizanse en asamblea de forma democrática a día de hoxe, a supervisión é levada a cabo polos propios veciños, sancións normalmente non fan moita falla, e, hai en algúns casos entidades de sanidades, como pode ser as mancomunidades, que son cando varias comunidades de montes veciñais traballan de forma conxunta en algunhas das cousas. O recoñecemento a día de hoxe funciona porque hai leis que son as que regulan como funcionan as comunidades de veciños. Isto non ten máis interese. Autores como Guarde nos falan de que estas reglas das que fala Ostrom tamén poden ser explicadas por outra clase de procesos, como pode ser conflitos, para que foran recoñecidas estas comunidades. Houbo moitas protestas ao longo dos anos 60 e 70 e este tipo de procesos tamén teñen a súa importancia a hora dos cambios e da resiliencia que teñen este tipo de comunidades para seguir existindo. Tamén ten moita importancia a emulación de comunidades veciñas e de outros procesos que aparecen noutros lugares. As respostas ás crisis, hai casos de comunidades veciñais nas que, por exemplo, teñen incendios moi grandes que son precisamente as que problemas como estes son os que provocan que a veciñanza tome importancia sobre que hai que xestionar o monte, este tipo de cousas. As condicións biofísicas e materiais, os atributos da comunidade que xestiona tamén teñen importancia. Autores como Gallego tamén nos din que a identidade pode ter interese nestes. Os condicionamentos da recuperación dos montes veciñais en Mancomún, hai que entender que chegou no ano 68 tras un proceso de loita da poboación, pero eran unhas xeracións que xa en moitos casos xa estaban moi alonxadas dos aproveitamentos tradicionais, xa que estaban desposeídas
por parte da administración que lles quitou as súas terras e reforestou. Esta forestación forzosa fai que estas comunidades se encontren cuns montes que non teñen nada que ver co que eran coas das xeracións anteriores. Ademais, esta recuperación dos montes veciñais chega no momento da Revolución Verde. A Revolución Verde refírese pois a chegada da maquinaria, a importancia dos fertilizantes químicos, é unha época de cambios que fai máis se cabe dificultosa a nova conformación das comunidades tras a recuperación. Desconectase as diferentes actividades agrarias como a agricultura, a gandería, a silvicultura, que no pasado formaban todas un conxunto de aproveitamentos que funcionaban dunha forma máis ou menos conxunta. Agora, cada unha vai por un seu lado. E, ademais, unha cousa que me parece moi interesante é que as novas leis que recoñecen os montes veciñais sinalan unha posibilidade de intervención estatal que supón a taxa de desconto. A que se refire isto? Que se eu quero facer un aproveitamento innovador ou un aproveitamento diferente ao que o Estado quere que eu faga, eu non vou ter moitos aliciantes a facer isto se o día de mañán pode vir o Estado e dicirme non, este non é o aproveitamento que tens que facer, tens que voltar ao, por exemplo, ao aproveitamento forestal. Eu non vou facer ningún tipo de inversión, esforzo, ou ni sequera vou pensar de que forma podo xestionar un monte se sei que o día de mañán me van cambiar todos estes esforzos ou inversións que estou facendo. Pero, bueno, polo tanto, aquí hai un erro, no segundo tiña que ser administrativo ou institucional, pero é unha triple ruptura nas comunidades de monte veciñal. Unha das rupturas é a biofísica ou económica, é dicir, pásase dun momento no pasado no que o monte era o sostén da actividade agraria a un momento no que a actividade agraria e a actividade forestal van por dous lados diferentes. Ademais, as actividades agrogandeiras pasan a ter unha maior dependencia do mercado, dependen dos insumos do exterior, teñen un deterioro das relacións de intercambio, é dicir, o aumento do IPC en outros produtos é maior ao que teñen este tipo de produtos. Como xa dixen antes, había unha desconexión entre esta. Por outra parte, hai unha ruptura institucional. Isto quere dicir que de unhas comunidades que no pasado funcionan consuetudinariamente, é dicir, funcionan por uso costumes e unhas normas escritas, pasamos a unhas comunidades que están prácticamente aleccionadas dende a lei, que teñen que funcionar no marco das leis como di o Estado. E tamén hai unha ruptura identitaria da que xa falarei máis adiante. Bueno, en cambio, no metabolismo social. O metabolismo social, que quere dicir? A nivel local, a relación entre os recursos locales, os sectores mercantiles se realizan transacciones tanto a nivel interior, o que pode ser o local, a liña amarilla sería pois o que vende fora. Pasamos dunha situación na que case todo o que pasa nas comunidades de veciños realízase no interior, o sea, dentro do circuliño verde, a un momento no que os fertilizantes veñen de fora e todos os produtos van de cara ao mercado. O sea, pasamos dunhas economías moi cerradas que prácticamente viven nunha especie de burbuxa a unhas economías que compran de fora e venden para fora.
As características desta ruptura de relacións de interconexión entre os distintos componentes dos agroecosistemas, os cultivos e os pastos e os bosques, pasan a ir cada unha por seu lado. Isto ten unha importancia indiscutible na conformación das novas comunidades. E crea unha serie de problemas tamén a nivel ecolóxico, para pasar dunhas comunidades moi agrogandeiras a unhas comunidades que se orientan prácticamente a ser espacios forestais de mercado. Este proceso de comunidades do pasado hacia comunidades máis forestais foi paralizado en medida por as formas de protesta que houve, protestas que se poderon levar a cabo tanto pois dende formas como prender lume, como arrincar as reforestacións, como seguir facendo os aproveitamentos do pasado a pesar de rascarse a ter multas, un montón de formas que entre os anos 40, 50, 60, 70 se estiveron levando a cabo, retrasaron este proceso, pero que foi inevitablemente pouco a pouco co decorrer do tempo. Esta desconexión entre os comunais e as economías agrarias locais xera problemas de sustentabilidade, fai que a población se alonxe do ámbito productivo do rural, pero, por outra parte, tamén aparecen novas formas de aproveitamento noutros lugares. Bueno, neste gráfico vemos como crece a produción final agraria por medida da industrialización, ao mesmo tempo que a renta agraria cae. É dicir, o xeito de ter inputs externos de fertilizantes, ter cada vez máis maquinaria, fai que esta produción sea maior, pero vemos como os prezos caen, polo tanto, esta renta é menor. E tamén, por outra parte, vemos como nos anos 60 prácticamente non se compra nada do exterior e como isto tamén vai crecendo. É un claro, simplifica claramente este cambio do metabolismo social dende unha economía cerrada a unha economía totalmente aberta. A pesar diso, vemos como cae o número de ocupados no sector agrario. E aínda que a renta agraria se decaia un pouco, o feito de que cada vez haya menos empregados neste sector provoca que haxa dende o 90 ata o 2008 ata un 298% de aumento na renta per cápita de cada agricultor. Pero sí que é unha realidade con cada vez menos traballadores. Como decía Edelmiro, isto non quere dicir que todas as realidades agrarias estean totalmente abandonadas, senón que siga habendo moita poboación que vive en entornos rurais, pero que xa non se adica a aproveitamentos agrogandeiros. Aquí tamén, este gráfico tamén nos amosa este gran cambio que hai no metabolismo social galego. Vemos como os pastos que nun momento, nos anos 60, teñen unha grandísima importancia, como tamén o ten o matorral, e, sen embargo, despois prácticamente non teñen ninguna importancia. Nos anos 60, o matorral é case a extracción máis importante, e xa no ano 93 é nula prácticamente. Os pastos, aínda que nos últimos anos teñen un pequeno repunte, pasa o mesmo. E, sen embargo, o aproveitamento de madeira, que nos anos 60 era casi anecdótico, pasa a ser máis que todo o resto de aproveitamentos conxuntos. Isto fai que
A biomasa reutilizada, é dicir, a biomasa que vai dende o monte a xerar, a producir nova actividade dentro do mesmo aproveitamento, é dicir, a facer a cama dos animais ou a alimentar estes propios animais, é dicir, non é vendida directamente ao resto do conxunto da sociedade, pase de ser no ano 1960 dun 80% a reducirse a metade en 2012. Sen embargo, o aproveitamento social da biomasa, que ademais nos anos 60 non quere dicir que fose todo, nen a maioría fose madeira, senón que poderían ser froitos ou outro tipo de cultivos que sí que se facían no monte, pois este aproveitamento, esta biomasa socializada, é dicir, que vai cara ao mercado, crece en gran medida. Estes datos parecenme moi significativos do que acabo de falar agora. A extracción doméstica de madeira crece un 671% entre 1960 e 2012, pasando a supoñer o 53% do total da extracción de biomasa de Galicia, cunha participación mayoritaria, como dixo Edelmiro, de especies de crecemento rápido como eucalipto ou pino. E este dato é todavía máis incrible. En 2011, a superficie forestal de Galicia supoñía o 7,4% do total español e a arbolada un 7,9%. Sen embargo, o 55% das cortas de madeira que se realizan no Estado español, é dicir, 55%, 7,4%, parece... O peso territorial podería despensar, bueno, se realizan un 55% das cortas do Estado español en Galiza, poderíamos pensar que é unha actividade económica con gran importancia no PIB, pero, sen embargo, vemos que o valor engadido bruto da silvicultura só representa o 17% total. Entón, isto faríanos pensar que non ten sentido o sector forestal, pero cobra sentido cando pensamos dentro do punto de vista de que é unha actividade que non ten costes laborais, que non tens que aportar casi traballo, non tens que preocuparte de comprar cousas de fora, e no contexto dunha sociedade tan crecemente envellecida en moitos lugares onde hai xente maior que non lle apetece andar contratando a alguén, non lle apetece andar comprando ou xestionando unha empresa, pois é unha actividade moi segura porque é moi fácil de levar cara ao mercado, sempre hai quen che vai a comprar esta madeira, non tens esforzo e casi non hai que xestionar, que sería a actividade forestal en Galicia ten unha explicación en gran parte rentista. Poñer a man e coller os cartos. A desarticulación dos montes veciñais coa actividade agraria derivou nunha maior presenza de montes abandonados e de comunidades sen existencia nin sequera testimonial. Os últimos datos que se publican dinnos que é no monte veciñal onde hai máis superficie non arbolada que no monte privado normal. Isto ten explicación porque tamén en moitos casos nos montes veciñais non hai repartos de diñeiro, polo tanto non se levan a cabo actividades así económicas. Aínda que hai que dicir que no caso dos montes veciñais os datos difiren moito dunhas comunidades a outras e dunhas zonas a outras, como xa explicou Edelmiro. Estes datos fanonlo ver, a superficie arbolada e desarbolada nos montes veciñais é prácticamente a mesma, mentres que vemos que a arbolada no monte particular é moitísimo maior que a desarbolada.
Bueno, ahora vou a pasar a falar dos cambios que se introducen na xestión tras o recoñecemento polas leis dos montes veciñais. Na comunidade vella había un aproveitamento doméstico duns recursos colectivos. Quere dicir isto que tiñamos un monte que pertencía a todos, pero que utilizamos para obter biomasa para as nosas explotacións individuais. Hoxe en día, na maioría dos casos, son espacios poseídos, xestionados e aproveitados colectivamente. Xa non é un terreo colectivo que fai de sostén dunhas explotacións individuais, sino que é colectivo en todas as súas facetas. Antes, o aproveitamento non era igualitario. Isto quere dicir, se eu teño 20 vacas e ti tes 2, e os 2 temos o dereito de leválas ao monte, obviamente ti vas a facer un aproveitamento maior. Ou se eu teño unha finca moito maior que a túa, eu vou extraer máis biomasa que ti. No momento en que a extracción de biomasa dos montes veciñais deixa de levarse a cabo, xa este aproveitamento xa non deixa de ser tan igualitario. Ti vas a comprar fertilizantes na medida en que ti teñas unhas hectáreas de finca e eu vou comprar menos. Por lo tanto, a día de hoxe os beneficios son colectivos individuais, pero priman os beneficios colectivos, xa que é máis raro que se extraia biomasa dos montes. A última diferencia, que eu digo aquí, haberá máis, é que na comunidade vella a xestión colectiva era xestión colectiva, pero había unha certa desigualdade na toma de decisións, e hoxe, por lei, as asambleas van por voto democrático, por lo tanto, é un funcionamento moito máis democrático. Dende o punto de vista identitario, tamén se produce unha factura en torno á década dos 70. Pasamos dunha comunidade concebida como parte dos agroecosistemas locais, como sostén dos agroecosistemas, a unha comunidade que é percibida como provedora de servicios. Unha vez se recoñecen os montes, pasan a haber unhas visións enfrontadas entre aquelas xeracións que sí que tiveron uns aproveitamentos no pasado e as novas xeracións que xa están desvinculadas ou que non coñecen o aproveitamento tradicional. Os primeiros, as xeracións máis vellas, queren seguir cun aproveito máis tradicional, mentres que os novos, isto que está corroborado por enquisas, ven como unha oportunidade modernizadora que pode xerar oportunidades económicas para desenvolver a comunidade. Outro conflito que aflora entre aqueles que creen que a comunidade debe complementar as inversións públicas, é dicir, pois cos beneficios do monte veciñal deberíamos mellorar as infraestructuras da comarca e outro tipo de servizos, e aqueles que creen que isto ten que facer a administración e que as comunidades son as que non deben asumir estas tarefas. Este xa paso cos 5 exemplos que estou estudando. Obviamente non hai tempo para que vos explique de todo, pero, bueno, para intentar corroborar algunhas das afirmacións que fixen anteriormente. Bueno, por exemplo, no Monte de Rosal, que é un monte de 1.500 hectáreas, teñen 18 traballadores. Vou pasar directamente. Vemos como é unha comunidade provedora de servicios. En palabras do seu representante, invertimos un 15% dos beneficios netos en obras comunitarias e outro 15% a subvencións de actividades tan diversas como a renoxar traídas de agua vecinal, a actividades deportivas, culturais e todo tipo. Esta comunidade é un exemplo de como unha comunidade pode ser convertida en sustituta da acción pública. Este tipo de comunidade é exitosa durante os anos 80 e 90 e sigue na actualidade en moitas comunidades do litoral atlántico. Pero a non moitos kilómetros dali vemos o exemplo de Baiona, onde, dende o mesmo momento do recoñecemento do monte, hai unha gran tensión entre aqueles que creen que se debe facer inversión directamente sobre o monte e aqueles que queren un modelo máis semellante a este que os acabo de explicar do Rosal. Tras uns anos desta tensión, finalmente deixan de
deixan de facer inversións nas infraestructuras e dedícanse só a facer inversións no monte. Isto non quere dicir que non sexan unha comunidade que tamén provén de servicios, tanto materiais como miel e leña, como inmateriais como a preservación do monte. E a explotación xa non pasa a ser colectiva a través dos órganos directivos e a votación da asamblea, é dicir, non son os comuneiros nos que traballan no monte, senón que delegan. Vale. Bueno, vemos como hai outros montes que teñen unha orientación moi multifuncional, que lle dan outro sentido, outra identidade ao monte, montes que son de moi pouca xente, con 4 ou 5 persoas e que intentan volver hacia un aproveitamento máis de modo tradicional. Outros montes, como o que senalo aquí, que son moi pequenos, que están enfrascados nun ambiente totalmente urbano, que se dedican a simplemente conservar e poñelo bonito para que crear unha boa paisaxe na que a xente non, sen sair do seu municipio urbano, poda disfrutar dos beneficios da paisaxe e dunha zona verde no interior dunha cidade. E, bueno, basicamente, hai unha cada vez máis heteroxeneidade de comunidades de montes, non necesariamente malo, senón que cada comunidade, en función do lugar en onde estexa, ten que buscar a forma de sair adiante. Non... Gracias a Ricardo Suárez por esta exposición tan apretada na que nos explicou, bueno, pues como se pasou dunhas comunidades veciñais e duns usos do monte, entre comillas, tradicionais, pois a outro tipo de comunidade, de aproveitamento, de titularidade, de toma de decisións, etcétera, non? Pero tamén variadas dunha comunidade a outra, das que funcionan, porque eu penso que tamén en Galicia hai moitas comunidades que existen sobre o papel, pero de montes, pero que na práctica non funcionan, a veces por un mero feito de despoboación, non? Bueno, vamos con algo de retraso, pidolle desculpa por eso. Agora imos ter un descanso hasta as 12:30, se retrasamos un cuarto de hora, ás 12:30 haberá unha mesa redonda e despois xa sin interrupción o debate final. Bueno, estuvo ben, gracias.